Minuto de silencio esta mañá ás portas do Concello por parte de toda a corporación en sinal de do polos 4 falecidos a causa da vaga de lumes que estes días asolou Galicia e especialmente a provincia de Pontevedra. Lores quixo enviar o máis sentido pésame ás familias das víctimas e amosar o seu agradecemento aos veciños e forzas de seguridade que loitaron contra o lume dende a madrugada do sábado. E logo, decir que isto non é asumible, non é asumible que cada 5 ou 10 anos haxa unha vaga de incendios con risco para as persoas, para as propiedades e que estemos, nunha situación deste tipo. Por lo tanto, temos que facer un esforzo todas as institucións e todos os cidadáns en reconvertir esta situación. O alcalde de Pontevedra ten claro que os factores que fixeron que esta vaga de lumes se convertese nun desastre pro medio ambiente na nosa comunidade foron a seca, a eucaliptización e a falta de política forestal en Galicia. Eu creo que hai que tomarse moi en serio a prevención, a ordenación do monte, sacarlle máis rentabilidade a que lle estamos quitando e facer un chamamento tamén a todo o mundo, porque, por poñer un exemplo, na cidade de Pontevedra, hai abertos moitísimos expedientes para a xente que ten masas forestais cerca das vivendas e que teñen a obriga de cortalas ou de telas cuidadas, non? Eso é así, non? E non damos abasto abrindo expedientes para que a xente cumpla coa súa obligación, especialmente cerca dos núcleos habitados, non? En relación ás críticas que dende o 112 lle realizaron ao alcalde por falar onte de falta de coordinación, Lores dixo que non é tempo de enzarzarse en discusións e que non quere entrar en polémicas. E eu creo que sempre se pode mellorar a coordinación, pero eu non quero entrar en polémica de ningún tipo, porque non sirve de nada. O que sirve é que se apaguen os lumes e que entre todos fagamos unha política forestal razonable de cara ao futuro, non? Eso é o que hai que decir, non? Un minuto de silencio que rematou cun sentido aplauso en sinal de do en agradecemento por todo o traballo feito ao longo destes días co fin de salvar vidas, fogares, animais e o monte da nosa terra.